Actividade, que me encanta que estedes aquí todos e todas vós. Quen me coñecedes sabedes que este é un tema favorito meu, a arte urbana. Bueno, como guía xa levo 10 anos, en estes 10 anos hai algúns temas especiais para min, este está no top 3, polo menos ou top 2, o barrio do Carmen, no? Todo isto é porque é algo que vin dende moi pequeno, agora vos conto un pouco como foi. Entón, bueno, hoxe xa sabedes que a ruta que imos facer é adicada a Borja Porto e a súa obra, Proxecto Arte Lucus, agora entraremos en detalles, pero bueno, aproveitando que estamos neste lugar, que somos moita xente, pois quero tamén contextualizar un pouco a historia da arte urbana en Lugo, por que estes paseos, etcétera, non? Entón, insisto, eu cando me fixen autónomo no 2019, decidín facer este tipo de paseos para poñer en valor todo o que hai feito en Lugo e todo o que se sigue facendo, no?, de arte urbana. E insisto, a paixón por todo isto venme de telo vivido dende pequeno, no? E vouno explicar. Eu nacín no 85, estudei na Nexa e no femenino, estábamos ahora falando con Borja un pouco desto de como inflúe ás veces onde un estuda, o que sucede nese lugar, etcétera. Onde eu estudei, na Nexa no femenino, había arte urbana, é un dos espazos de arte urbana orixinais en Lugo, igual que o é este diría que incluso máis, diría que casi é o centro histórico da arte urbana, esta zona de Frixa, que son as vellas instalacións da industria cárnica de Frixa, que se instalou aquí nos anos 50, 60, toda esta zona urbanísticamente desenvolveuse arredor desta industria, no? Así que un elemento moi importante para falar de Lugo e sobre todo do Lugo contemporáneo, do Lugo do século XX, no? Bueno, entón, esa industria cárnica de Frixa que logo se trasladou e deixou de estar aquí, naqueles anos 80, 90 sobre todo, que eu cando era pequeno, no? O sea, se nacín no 85, pois medrei nos 90, nese momento toda esta zona estaba moi abandonada. Eu recordo de vir aquí a adestrar a Frixa, a cancha de baloncesto, pois nós que vivíamos noutra zona da cidade, pois viñamos camiñando pola avenida da Coruña, todo por aí, e chegábamos e ata nos daba algo de medo, sendo pequenos, ata nos daba algo de medo, o antiguo matadoiro, todo así abandonado, tal, pero efectivamente para os artistas e creativos era un espazo perfecto para iniciarse, para adestrar, para socializar incluso, supoño que tamén, de feito viñamos falando agora con Borja diso. Bueno, en definitiva, eu medrei nesa época e a min parecíame algo espectacular, no? O sea, estar aí xogando baloncesto nun patio e ver a xente pintar, ou rapear, ou facer breakdance, ou skate, todo isto que se lle chama cultura urbana, que bueno, hoxe en día se debate moito sobre toda esta cuestión, no, de cultura urbana. En Lugo, pois temos a sorte de, aínda sendo unha cidade mediana pequena, pois ter tido e ter un nivel enorme, xa non só no grafiti, sino en todos estos ámbitos, no? No breakdance, na música, no textil, na tatuaxe, en todo isto, no? Entón, insisto, eu medrei vendo como nacían moitos deses movementos e logo de ter andado por aí por distintos sitios, e sobre todo sempre lembro un paseo, visita, vaya, de como era? O Berlín Free Alternative Berlin Tour, no? Era un tour polo Berlín alternativo. Era un pouco que máis ou menos fago aquí, pois era o que vin aí, no? En Berlín. Eso inspiroume, de algunha maneira, a que cando me fixen autónomo, pois decidí facer o mesmo en Lugo, porque digo, ostra, esto en Lugo hai. Está claro que Berlín é unha cuna inmensa, no? De arte urbana e de grafiti, pero Lugo, noutra escala, pois tamén o é, no? De feito, curiosamente, agora temos varios premios internacionais, máis de 20 artistas de Lugo ou que viven en Lugo en activo, moitas variantes e, bueno, moi especial, no? Entón, volvendo outra vez aquí a este espazo de Frixa, pois iso, en todos estes edificios, logo Borja poderá contar máis en primeira persoa, que pode contar evidentemente moito máis ca min, pois facíase grafiti, intervíñase, e logo, cando todo isto medrou, foi tamén un epicentro. xa de festivais como este, que é o Stage Fighters Fest. Aquí houbo sete edicións. Bueno, a primeira, aí sí que me perdo un pouco, sei que a primeira foi no pabellón vello, onde vivo eu, enfrente, no vello pabellón dos deportes de Lugo, nese muro que hai por abaixo, aí foi o primeiro Stage Fighters Fest, que veo a pintar xente, me ten contado yo, de Estados Unidos, de Rumanía, de non sei, bueno, de un montón de países, no ano 2000 e pouco, no? É dicir que Lugo foi pioneiro tamén niso, no? Porque agora no mundo está todo moito máis establecido, todo esto de arte urbana, pero naquel momento era algo incluso denostado, no? O sea, como que se falaba negativamente moitas veces do grafiti, etcétera, no? Entón, volvendo a isto, aquí houbo moitas edicións deste festival. Aquí, por exemplo, vemos sinaturas autores da séptima edición. Era un gran festival que había 3x3 de baloncesto, skate, rap, bueno, todas estas disciplinas que falei antes, pois desenvolvíanse nesta zona, cada ano intervindo distintos espazos desta vella Frixa, digamos, non? Entón, bueno, iremos entrando pouco a pouco na obra de Borja, pero xa vou achegarme un pouco con isto que vou dicir. Isto de Stage Fighters Fest organizaba o Concepto Circo, Circo Crew, que era como se facían chamar a primeira gran xeración de grafiteiros e tamén creativos, porque de aí, bueno, pois saíron produtores musicais, tatuadores, xente do mundo textil, bueno, de varias disciplinas. Creo, corrígeme Borja, que esa xeración Concepto Circo foi inspiradora para os seguintes. Borja xa forma parte dun segundo proxecto que é outro Prisma, que xa é un proxecto 100% de grafiti, diría eu, non? Aí sí, aí solo pintábamos, éramos siete y todos pintábamos grafiti. Lembra algún dos nomes desos sete? Diego As, que conocéis todos, Mosca, estaba Nesui, que tamén é moi conocido, estaba Tirso Babelgán, tamén moi conocido, yo, Joy. Todo artistas que hoxe en día son moi recoñecidos en Lugo, con premios, insisto. Bueno, Nesui e Bubblegum, que son Tirso e Guille Paz, non viven en Lugo. Bueno, ahora Tirso vive en Vigo. Sí, e Guille en Málaga, non? Guille en Málaga. Pero son dos grafiteiros máis coñecidos de España e de Europa, diría tamén, non? O sea, teñen moitos seguidores. E igual del mundo ya. Del mundo, claro, porque pintaron en Estados Unidos, en Australia, bueno, eu que sei, un montón de sitios, non? E todo isto naceu en Lugo, que por eso algo que a mí me encanta insistir mil veces neste tema, no? Porque aínda que o digamos unha vez, hai que repetilo mil máis, non? Así que bueno, aquí vedes un pouco e imos camiñando un pouco máis cara á obra de Borja. Por curiosidade, a ver, de onde vides hoxe? Por curiosidade, Begonte, Oleiros, Lugo, do Corgo, Outeiro de Rei. Outeiro de Rei, Lugo, bueno. Bueno, hai variedade, como sempre. Bueno, pois imos ir, o dito, achegándonos cada vez máis a Borja, de feito esta xa é unha obra del, pero para fiar un pouco todo o discurso que iniciei antes, e aproveitando esta ocasión, que creo que é moi boa para indagar e investigar nesta xeración de outro prisma, pois quero que Borja nos conte un pouco desa historia de como naceu outro prisma, que insisto, é a segunda gran xeración de artistas de Lugo, pero quizáis a máis ampla, no sentido que dixo, que eran sete, chegaron moitos deles ao nivel no que están, que é moi alto, un recoñecemento moi alto tamén, así que creo que é historia de Lugo facer esta pregunta. Como empezou outro prisma? Bueno, a ver, éramos un colectivo que éramos como siete personas. Bueno, voy a hablar en español porque si no voy a forzar el gallego. Achegádevos o máximo posible porque como somos moitos. Sí. Decía que voy a hablar en español, si no, no me vais a... Bueno, en gallego me entendéis, pero yo hablo mal y para eso hablo mejor español. Castellano. Éramos siete en otro prisma, como os dijimos antes, y estábamos repartidos un poco por una zona u otra. Yo vivía con Diego ahí en Albeiros y Garabolos él, y luego estaban Tirso, Nesui, Mosca y Join en San Roque, Ramón Ferreiro por aí. SR, San Roque SR, ¿no? SR, sí, era su crío, SR Crío. Y bueno, cuando éramos chavales íbamos firmando por ahí, como empieza casi todo el mundo en el graffiti. Y claro, nosotros aquí veíamos firmas, pues, de Babel Gang, de Nesui, y decíamos: "Joder, pero ¿quiénes son estos chavales? Que si solo pintamos nosotros y tal". Nosotros de aquellas teníamos como 16 años o así, y ya para allá de la muralla era como: "Buah, queda lejísimos ir hasta allí". Y claro, venían hasta aquí, veíamos las firmas de ellos, quiénes serán, no sé qué, y hasta que nos dijeron que vivían por allí, pero íbamos nosotros, y hicimos allí nuestras firmas, tal, cuando éramos niños, y decíamos: "Ah, ahora que se jodan ellos, tal, no sé qué". Y bueno, resulta que un día yo tenía un ciclomotor, una scooter ahí, y veo a unos chavales pintando ahí en Ciudad Norte. Y digo: ¿Y esa gente quién es? Me acerco allí con el motorete y ya les pregunté: "¿Quiénes sois?" Tal, somos tal. Y digo: "Oh, así que sois vosotros". Bueno, pues ya nos hicimos ahí una amistad, yo soy el que pinta con tal, no sé qué. Y ahí empezamos a quedar juntos, a hacer quedadas, luego el Babel Gang se fue para Barcelona, pero desde allí pues hicimos el colectivo este de la asociación de Otro Prisma y hicimos ahí como un colectivo bonito, que éramos, pintábamos todos, nos llevábamos todos muy bien, íbamos de un lado para el otro, siempre juntos, tal. Y bueno, después cada uno fue haciendo por su cuenta sus proyectos y su vida, ya fuimos creciendo, ya no era la coña de antes. Un inciso, Bubblegum, Bablegam, SR acaba de gañar bueno, a ver, Diego gañou o mellor mural do mundo do ano 2021. Ahora non sei se quedou octavo este ano, Diego, me parece. Pero na votación, como é, Artist Choice, é dicir, a que votan os artistas, gañou este ano Tirso Paz, Bubblegum SR, de Lugo. Rubén Paz tamén, 13 trazos, segundo do mes de agosto de 2022. Nesui creo que estuvo na Liga Nacional de Graffiti, non sei de que quedou, pero tamén moi arriba. La cuestión es que hay muchísimo talento en una ciudad como es Lugo, muy pequeña. Porque yo voy mucho a lo que le decía antes a Guido, voy mucho a Málaga a pintar, y Málaga en comparación con Lugo es años luz. Y allí, o sea, que pinte bien, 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 hay como aquí o dos o tres más. Por eso me parece muy extraño que en Lugo haya tanta calidad en ese aspecto, porque en comparación con otras ciudades salen, parece que pegas una patada y salen cuatro. Sí. ¿No fuiste a Granada? ¿Eh? ¿No fuiste a Granada? No. Hay uno, un niño de la Puebla. ¿Perdón? Que hay uno, un niño de la Puebla. Yo no fui Sí. porque me dijeron: "Ahí esa zona no vayas". A ver, eu creo que hai sería para analizar todo isto, non? Pero hai varias cousas que eu creo que inflúen. Primeiro, ter unha xeración, digamos, antiga, esa de Concepto Circo, que xa é dos anos 90 prácticamente, é dicir, que non é algo de ahora, isto é algo que se vén asentando dende tempo atrás. Logo, moi importante, a Escola de Arte Ramón Falcón de Lugo, que moitos dos artistas pasaron pola Escola de Arte Ramón Falcón, eso inflúe. E despois, creo que algo que pode influir bastante é a inspiración que produce a natureza en Lugo. Eu vexo aí bastante, de feito, xustamente Rubén e Borja tocades moito a natureza. Sí, nos gusta a mí sobre todo me gusta pintar en espacios que son más tirando a abandonado, con algo de hierba, árboles o tal, y Rubén también hace pinta sobre eso, pájaros y animales sobre todo. Bueno, entón empeza o proxecto Arte Lucus, que aí xa chegamos máis lonxe, no? O sea, de Outro Prisma, que é o colectivo, empeza a haber proxectos persoais, pois eso, Diego As, Trece Trazos, Nesui, Bubblegum, Mosca, etcétera. Entón Borja empeza o proxecto Arte Lucus. Cando empeza ese proxecto? Pues hará exactamente non lo sé, porque soy un desastre, pero hará un año así. Hará un año así, pero gracias a mi novia que me dijo: "Oye, ¿por qué no?" Porque yo siempre pintaba letras. Yo era grafitero de los de letras, de los que todo el mundo dice: "Ah, eso no entiendo nada, no sé qué, no sé cuánto". Pero bueno, yo es que pintaba para mí porque me gustaba. Y empecé a probar hace un año, fue la primera vez que hice así un dibujo de una cara, que luego la veremos, que tengo ahí abajo la última y la primera. Y fue de un año para aquí que dije: "Joder, pues, quiero empezar a cambiar, no quiero hacer tanta letra porque ya llevaba 20 años haciendo lo mismo casi, o 16 años, y empecé a hacer un poquito más de dibujo. Y bueno, estoy aún avanzando. Cada uno que hago intento mejorar sobre el anterior, no me meto a cosas por ahora muy grandes porque, bueno, me meto un poco de respeto, pero bueno, Llegará todo. Jolín, pues no te sale nada mal, ¿eh? Gracias. Este, creo que fue el tercero o así, no sé muy bien. No hice mucho tampoco en un año. Y nada, y eso. Sí. A ver, bueno, xa despois seguimos falando máis, no? Pero outro detalle que a mí me gusta de todo isto é como lle dá identidade aos barrios, no? Todo isto, no? O sea, por exemplo, Parada, e esta zona é unha zona artística, moi artística, porque estábamos falando, eu creo recordar que Diego estudiou en Paradai, no colexio. Paradai, o colexio está todo pintado por dentro. Por qué? Porque lles deixaban pintar dentro, no pabillón en inverno, que é máis difícil atopar lugares onde pintar, túneles, patios de colexios, tal, bueno. Entón, eso, identidade. E logo, Borja, por exemplo, pinta moitas persoas, que tamén é algo que creo que é bonito e valorable. Figuras máis famosas de Galicia, e polo menos de Lugo seguro. Bueno, di ti mellor esto. Si se puede o no se puede. Sí, se puede, se puede. Esto es legal. No, porque hai digamos, hai artistas que lles gusta que se saiba da parte máis así, de firma, e outros que non. Sí. Pasa eso. Yo siempre, aún lo venía hablando con mi chica el otro día, que la gente que Bueno, la gente que no entiende lo que es el grafiti, o que no es que no entienda, es que igual no lo vivió desde el principio. El graffiti es una firma, es como el ego que nació en Nueva York y era pintar para dejarse ver. Pintar tu firma en todos lados para que te vieran, dejarse ver, era cuestión de puro ego. Y de ahí, pues de la firma, un swap y después graffiti como este, que es una pieza. Esto es, para mí esto es el graffiti. El resto puede ser, pues, muralismo. Urbano, muralismo, para mí. Sí. No todo lo que se hace para mí con spray es graffiti, ni todo lo que se hace con pintura de rodillo o tal es muralismo. Puedo hacer una pieza con broche. Pero lo que es a mí el graffiti es esto es con lo que conviví yo más de 15 años, así truñándome la cabeza, haciendo letras originales, letras que vosotros ahora lo veréis y igual no entendéis nada o no veis mucha cosa, pero después esto tiene un boceto que igual me llevó 5, 6, 7 horas hacerlo en casa, y para mí eso es lo primordial del graffiti, lápiz, papel y borra, empieza, borra, empieza. Para mí me resulta mucho más difícil hacer esto, para mí, que hacer lo que vimos, cualquiera de las cosas. Cualquiera de esas cosas que vimos es una imagen de internet, una foto, que tú ya tienes por dónde mirar. Estas letras salen de la cabeza de uno, inventas, haces una cosa aquí, otra cosa allí y la vas cambiando. Lo otro es copiar, ves y lo haces en la pared con tu estilo, le das tus cositas, pero para mí esto es el graffiti. E logo hai un detalle aí que eu, esto claro, cando empecé cos paseos, eu coñecía este mundo e tal, pero non os coñecía tan de cerca como ahora. Eu, dende o primeiro paseo que fixen no 2019, empecé a facerme amigo de todos eles e a coñecer as interioridades de todo este asunto, non? Entón, por exemplo, eu que xa valoraba este tema das firmas, das pompas, tags, etcétera, entendino moito máis coñecéndoos, porque unha das cousas que se valora, a ver, neste caso eu creo que foi con permiso este, non? Sí. Pero noutros casos que é sin permiso, o que eles valoran dos outros é facer cousas elaboradas rapidamente, pa que non te vexan. No, porque si é clandestino, no? Entón aí hai un valor interesante tamén, no? Bueno, despois de Bure tamén podemos aproveitar pa comentar, porque, bueno, outro pioneiro tamén neste mundo. Este verédelo en autovías, túneles, verdad, en todos lados, Bure. Sí, aparte de que es buenísimo. Es buenísimo en todo, es completísimo. Sí. Así que, bueno, aquí é unha das, non sei se primeiras, pero por lo menos últimamente hubo colaboracións entre esas dúas xeracións. De feito, aí vedes Concepto Circo e Borja de Outro Prisma. Esas dúas xeracións colaboran dende hai tempo. Dende hai moito. Ya hace años, sí, el tiempo al final pasa, pero igual hace 10 años perfectamente. Claro. Y en su defecto yo ahora estoy pues también haciendo cositas con los chavales que vienen de atrás, más jovencitos, de 20 y pico, tal. También quedamos a veces y pintamos. Bueno, seguimos. Bueno, eu o dito, como está Borja, creo que é moito mellor aproveitalo a él, que eu xa me vedes máis veces. E aparte neste caso creo que hai algo persoal a comentar deste mural, verdad? Ou non? Pues sí. Bueno, es Pepe Mujica, supongo que lo conoceréis todos, ¿no? Fala todos como el de políticos. Sí, la verdad que sí, sí. Y bueno, lo hice un poco también, bueno, porque me gusta y en referencia también a mi novia, que es uruguaya, y bueno, y su familia. Y nada, intenté buscar un poco una imagen que transmitiera y una frase que también transmitiera para cómo estamos a día de hoy, que estamos así, bueno, todos un poco regulín. Y nada, y eso, simplemente yo cuando pinto normalmente lo que busco es una imagen que intente que a mí me transmita, y normalmente cuando a mí me transmite, siempre suelo acertar que le suele transmitir a la gente, como el viejo que vimos ahí a marrones, a mí me transmite y normalmente la gente que lo veo pues algo le dice. Y este, la otra no, la que dije que no me gustaba, no me transmitía nada y así fue. O sea, era algo. Pero este sí, la imagen, el gesto, quién es, creo que tú lo ves y dice algo. Está Intento genial. que diga, vaya, no sé si lo dice al final. No, lo dice, lo dice. Bueno, eu por comentarvos algo ligado a isto, bueno, insisto, eu levo pois eso, 6 anos facendo estes paseos guiados pola arte urbana e por moitos temas de Lugo e lugares e tal, no? <coughs> Entón, a min persoalmente como guía, pois me dá moito xogo, xa non só nos paseos de arte urbana, sino noutro tipo de paseos. E, por exemplo, curiosamente, aquí, onde imos ir despois, son lugares que eu veño moito cando facemos o paseo do nacemento do Rato, no? Que pouca xente de Lugo coñece onde nace o río Rato, que nace nas Pozas das Gándaras, aí arriba. Entón, a parte que imos facer agora de paseo, xa este é o punto máis lonxano do punto de inicio. Ahora imos xa como volvendo, imos volver por outro lado, e por ese lado por onde imos ir e por onde vou eu ese paseo do nacemento do Rato, que é, insisto, moi bonito. Témolo aquí, un pouco máis adiante, onde se une o Rato co Fervedoira e xa flúen xuntos ata o Miño, así que forma parte da Reserva da Biosfera Terras do Miño, outro recurso máis. Espera, iba a dicir algo... Ah, despois vamos vendo tamén a evolución da cidade. Ahora aí, xusto onte na prensa saíu, no, que se empeza a ver o túnel que vai conectar o Sagrado Corazón coa estación de tren. Esta é unha novidade para min importantísima de Lugo, porque non só conecta a intermodal, sino que conecta A velocidade. bueno, dúas zonas da cidade que están un pouco separadas pola vía do tren, pois agora van a estar conectadas, non? Así que en épocas de inverno, cando hai choiva e demais, pois hai que buscar lugares para pintar. Este é un dos mellores, creo, de Lugo. Outro moi bo está na rúa Sargadelos, na cea de Olga, na outra punta da cidade. Son como dúas pequenas galerías de arte que temos de arte urbana, digamos. E aquí hai obras e houbo obras, porque claro, aquí vanse pisando unhas sobre outras, de casi todos os grafiteiros de Lugo, porque Joe pintou aquí, Marcos... Como? Todos. Todos. Agora mesmo de Joe, bueno, queda eso naranja de Joe, por exemplo, que xa que queda pouco aí, ¿no? Aquí había un de Diego tamén, aí está de Rubén. Esto, tengo sempre la curiosidad, es de Bubblegum, ¿no? El gato y las letras son de Tirso, de Babelgum. Lo del fondo es de Mosca y lo de medio es de un chaval de Coruña. Sí, ah, mira. Pois contanos, Borja, destas dúas obras túas. El niño es, cuando surgió lo de Arte Lupus, es lo primero que hice. Bueno, vamos aquí. Si no, igual no lo escucho. Pero está guapo, non digas que non te gusta. Está mal hecho, eh. Bueno, pues si te digo cómo lo hice un poco, estábamos en casa, era pues parecido a hoy, eh. Y miré lo que tenía en casa y dije: esto, vamos a hacer algo. En 2 horas, 2 horas y media, estaba hecho. La verdad que no me disgustó para ser el primero, este no me disgustó, la verdad, para lo que me llevó. Y que es una imagen, como dije antes, que luce, no es muy difícil de hacer, porque al fin y al cabo tiene tres colores, no tiene mucho más. Pero como imagen, ya solo el hecho de eso ya luce bastante. Encima cae la hierbita así por encima, a mí me gusta. Luego pusieron ahí no sé quién puso te quiero y tal. Y este fue el primero y este pues fue el último. A ver, aquí mellor, creo mellor. Que este, como os dije antes, está hecho, ya se nota mucho spray. Está mucho más suavizado, no se ven brochazos, en la mano ya lo podéis ver aquí. Se ve como toques mucho más suavizados, que eso solo lo hace el spray así en pared. Y este también quedé muy contento porque era... Este fue como decir, bueno, ya estoy empezando un poquito, si os fijáis, siempre estaba pintando solo con un color o una gama de color gris, una gama de color marrón. Y este fue, pues, el primero que ya empecé a meter algo de color. Antes eran todo y quedé contento por eso, porque fue como otro pequeño pasito, otra pequeña evolución en lo poco que llevo haciendo dibujos y me gustó cómo quedó. Aparte.